O Japão é um daqueles países cuja geografia é tão extrema, tão contraditória e tão absolutamente improvável que se alguém descrevesse suas características geográficas sem te dizer de qual país se trata, você provavelmente diria que esse lugar não pode existir no planeta Terra porque coisas demais e extremas demais ocorrem simultaneamente em um mesmo território. O Japão é um arquipélago de quase 7.000 ilhas que se assenta exatamente sobre a junção de 4 placas tectônicas diferentes, o que o torna um dos lugares mais sísmicos e vulcanicamente ativos do mundo inteiro, com uma média de mais de 1.500 terremotos detectáveis por ano e mais de 100 vulcões ativos que ameaçam constantemente uma das populações mais densas e tecnologicamente avançadas do planeta. Mas a geografia japonesa não se limita a terremotos e vulcões. Tem montanhas onde neva mais do que em qualquer outro lugar habitado da Terra, ilhas subtropicais onde nunca neva, florestas de névoa que parecem de fantasia, costas onde o mar forma piscinas naturais de água termal e vales tão profundos que a luz do sol não chega ao fundo durante meses inteiros no inverno. A geografia japonesa não simplesmente desafia a lógica. Ela a destrói completamente e a reconstrói como algo que nenhum outro país do mundo pode igualar en intensidade, variedade e beleza extrema. Deixa o seu like, se inscreva e compartilhe. Vamos começar. O primeiro dado geográfico japonês que desafia toda a lógica é que este país abriga a cidade mais nevada do planeta Terra inteiro, com mais de 10 milhões de habitantes, Aomori, no norte da ilha de Honshu, que recebe uma média anual de quase 8 metros de neve, uma quantidade tão absurda e tão extrema que os invernos em Aomori parecem cenas de um filme de catástrofe onde uma civilização inteira foi enterrada sob montanhas de neve branca que não derrete durante meses. A razão dessa acumulação tão extrema de neve é a combinação única de 3 fatores geográficos: os ventos frios siberianos que cruzam o mar do Japão carregando-se de umidade, as montanhas japonesas que obrigam esse ar úmido a subir e se resfriar rapidamente, e a temperatura do mar do Japão, que é significativamente mais quente do que o ar siberiano no inverno, criando um gradiente térmico tão extremo que cada metro cúbico de ar que passa sobre o mar se carrega de uma quantidade de umidade tão enorme que quando chega às montanhas da costa oeste japonesa, descarrega toda essa umidade em forma de neve como uma intensidade que não tem comparação em nenhum outro lugar habitado do mundo. O segundo dado que demonstra a geografía imposível do Japão é que este arquipélago ten exactamente 1.112 vulcões registrados, dos quais aproximadamente 110 estão clasificados como ativos pela Axencia Meteorológica do Japão, o que torna este país un dos territorios vulcanicamente máis ativos e máis perigosos do planeta. Para colocar ese número en perspectiva, o Japón ten máis vulcões ativos do que toda a Europa continental combinada, máis do que a Indonesia, que costuma ser considerada o país vulcánico por excelencia, e máis do que cualquier outro país do mundo, exceto posiblemente a Islandia, pela concentración de vulcões por quilómetro cuadrado. O Monte Fuji, o vulcão máis famoso e emblemático do Japón con seus 3.776 metros de altura perfeitamente simétrica, é técnicamente un vulcão ativo considerado adormecido e non extinto, con súa última erupción en 1777, e os vulcanologistas prevén que el podería entrar en erupción novamente en cualquier momento geológico futuro, o que significaría unha catástrofe potencial para os 30 millóns de persoas que viven nas cidades circundantes de Tokio, Yokohama e a región de Kanto, que serían cobertas por unha camada de cinzas volcánicas de varios centímetros de espesura. O terceiro dado geográfico japonés imposível é a existencia do monte de Yakushima, que recebe unha das precipitações máis altas do mundo e posúe florestas subtropicais de cedros japoneses chamados Sugi, con máis de 3.000 anos de antigüidade, que a UNESCO declarou Patrimonio Natural da Humanidade. Os cedros de Yakushima son as árbores máis antigas de todo o leste da Asia e crecen en un ambiente de humidade tão permanente e tão extrema que os troncos están completamente cobertos de musgo, samambayas, bromelias e líquens que lles dan unha aparencia de árbores de fantasía vivas, como se tivesen sido tiradas directamente de un filme de animación japonesa de Hayao Miyazaki, e colocadas en unha floresta real, onde a néboa permanente reduza a visibilidade a poucos metros durante a maior parte do ano, criando unha atmosfera tão onírica e tão irreal que os visitantes japoneses a descreven como camiñar dentro de un soño de outro mundo. O cuarto dado é que o Japón contén un dos 3 pontos máis tectónicamente instáveis e máis perigosos do planeta: a Fosa do Japón, unha vala oceánica de máis de 8.000 metros de profundidade, onde a placa do Pacífico se afunda sob a placa euroasiática a unha velocidade de cerca de 9 centímetros por ano, gerando a enerxía tectónica que alimenta os terremotos máis devastadores da historia japonesa. O grande terremoto de Kanto de 1923 destruiu Tokio e matou máis de 100.000 persoas.
O grande terremoto de Hanshin de 1995 destruiu parcialmente a cidade de Kobe. E o grande terremoto de Tohoku de 2011 con seu tsunami de 14 metros de altura provocou o desastre nuclear de Fukushima que contaminou unha zona de 30 km ao redor da usina durante décadas. Todos causados pela actividade desa fosa tectónica que torna o Japón un territorio onde a destruición geológica masiva non é unha posibilidade futura, mas unha certeza recorrente á cual a sociedade japonesa se adapta como unha resiliencia extraordinaria e unha capacidade de adaptación cultural que transformou as cidades japonesas nas máis resistentes a terremotos e tsunamis do mundo inteiro. O quinto dado que desafía a lógica é a existencia das aguas termais naturais ou onsen que brotan da terra en máis de 25.000 pontos diferentes do Japón, unha concentración de actividade geotérmica tan extrema que prácticamente cada cidade, cada vila e cada aldeia xaponesa ten pelo menos un baño termal público alimentado por aguas volcánicas quentes que contén minerais disolvidos de enxofre, ferro, magnesio e outros elementos que os japoneses consideran curativos a máis de 1000 anos de tradición cultural ininterrupta. Os onsen japoneses non son simplesmente baños quentes, son expresións geográficas directas da actividade volcánica subterránea que bombeia a agua a temperaturas de 40 a 90 graus centígrados desde aquíferos profundos aquecidos por bolsóns de magma. E súa existencia tan masiva e tan distribuída por todo o territorio japonés demonstra que literalmente todo o arquipélago se asenta sobre un forno geotérmico gigante que aquece cada canto do país de baixo para cima, criando un laboratorio geotérmico natural de dimensóns continentais que os japoneses souberon aproveitar culturalmente durante milenios de tradición ininterrupta. Deixa o seu like, se inscreva e compartille. O sexto dado geográfico japonés imposível é a existencia das illas subtropicais de Okinawa, onde a temperatura nunca cae abaixo de 15 graus no inverno, as praias son de areia branca turquesa, os corais crescen a poucos metros da orla, e os habitantes teñen unha das maiores expectativas de vida do mundo, acima dos 90 anos en media, en cuanto que a 1500 km ao norte, en Hokkaido, a temperatura deste a 20 graus abaixo de cero. Os ursos pardos hibernan en cavernas de neve e os macacos japoneses se bañan en fontes termais naturais para sobreviver ao frío extremo do inverno siberiano. Ese contraste tan radical entre dois extremos climáticos en un mesmo arquipélago de apenas 300 km de largura media demonstra que a geografía japonesa concentra en un territorio relativamente pequeno as mesmas variacións climáticas que cobren un continente inteiro como a Europa. Desde o Mediterráneo subtropical da Grecia e da España até o Ártico escandinavo da Noruega e da Finlandia, criando unha diversidade geográfica tan concentrada e tan extrema que non ten equivalente en nenhum outro arquipélago nen en nenhum outro territorio de extensión comparável do planeta. O sétimo dado é a formación costeira da Praia da Rosa na península de Shimabara en Kyushu, onde as aguas termais volcánicas emergen directamente do fundo do mar criando zonas de agua doce quente en medio ao Océano Pacífico, onde os bañistas poden nadar simultaneamente en agua fría do océano e en agua quente volcánica separadas por poucos metros de distancia. Un fenómeno geotérmico costeiro tan raro e tan extraordinario que os geólogos o consideran un dos mellores exemplos do planeta da interacción directa entre actividade volcánica submarina e ecosistemas oceánicos superficiais, e que atrae cada ano millares de turistas que queren experimentar a sensación surrealista de nadar en dúas temperaturas completamente opostas ao mesmo tempo en un mesmo corpo de agua. O oitavo dado é o Vale de Kegon en Nikko, unha cachoeira de 97 metros de altura alimentada pelo lago Chuzenji, que se formou cando unha erupción do monte Nantai bloqueou un río há 20.000 anos, criando un lago a 2.000 metros de altitude que alimenta unha das cachoeiras máis impresionantes e máis fotografadas do Japón, e que os japoneses consideran sagrada desde a época dos samurais, que realizaban peregrinações espirituais até súas aguas para purificar seu espírito guerreiro antes das batallas decisivas. O nono dado que desafía a lógica xaponesa é a existencia de Shirakawa-go, un vilarejo de casas con tellado de palla inclinado a 60 graus, projetadas especificamente para resistir ás cargas de neve de máis de 4 metros que caen a cada inverno nesa región montañosa da prefeitura de Gifu, e que a UNESCO declarou Patrimonio da Humanidade por ser un exemplo vivo de arquitectura xaponesa adaptada a unha geografía de neve extrema onde os habitantes vivían con seus animais no andar térreo de súas casas para aquecer o edificio como calor corporal do gado durante os invernos que duraban 6 meses continuos sen dexelo.
O 10º e último dado é a Fosa das Marianas ao sul do Xapón, onde se encontra o ponto Challenger de quase 11.000 metros de profundidade, o lugar máis profundo de todos os océanos do planeta, que embora geográficamente pertenza a aguas internacionais, se encontra a poucos centenas de kilómetros das costas japonesas e foi explorado por submarinos japoneses que descubriron en súas profundezas extremas formas de vida que sobreviven a presóns 1000 veces maiores do que a atmosférica. Organismos extremófilos que os biólogos japoneses estudan con a esperanza de encontrar pistas sobre como podería ser a vida en outros planetas do sistema solar, onde as condicións de presión e temperatura son igualmente extremas e imposíveis para a vida, tal como a coñecemos na superficie terrestre. Deixa o seu like, se inscreva e compartille. Até a próxima.